propio Concello de Monforte para dar unha continuidade ao alumnado do Centro de Educación Especial de Monforte. Nos, insistimos, celebramos este anuncio, pero mantivemos a iniciativa e por eso a debatimos hoxe, porque hai algunhas cuestións que nos gustaría que se aclarara en relación a este asunto e que, dende logo, creemos que esta comisión é o lugar adecuado para que teña lugar esas aclaracións. O anuncio que coñecemos, por exemplo, a través da propia página web da Xunta de Galicia, por acudir a máis oficial, fala de que se teñen previsto investir uns 255.000 euros para acondicionar, ocupar un centro, o Centro Agroforestal de Monforte, aproveitar estas instalacións e dotar de 30 prazas ocupacionais e 10 prazas residenciais. Bueno, algo que en principio dá satisfacción á demanda das familias, así o manifestaron, pero, dende o noso punto de vista, hai cuestións que quixéramos que se aclararan nesta comisión. Primeiro, porque se fai relación á existencia dun primeiro estudio, nos gustaría saber máis polo miúdo o contido dese estudio, e, polo tanto, que se ofrecera a información máis exhaustiva sobre ese proxecto xa existente e, como digo, coñecido por medios alleos ao propio goberno, polo menos por parte do Grupo de Alternativa Galega de Esquerdo. E logo, algunhas preguntas de xeito colateral ao fundamental, que é, primeiro, en relación ao número de prazas. Dendo noso punto de vista, tendo en conta o número de alumnos egresados cada ano, 30 prazas ocupacionais poderían non ser suficientes nun curto espacio de tempo. Nos gustaría saber cales son as previsións neste sentido que ten o goberno galego e se hai posibilidade de, se existe máis demanda, ampliar a oferta de prazas. Xa digo que, en principio, a nos nos parece que sempre, tendo en conta a obriga do goberno e de calquera administración de traballar cunha visión de a longo plazo e de xeito previsor, pois, dende logo, que non nos atopemos nesta comisión dentro de 5, 10 anos, sexa quen sexa, quen ocupe estas sillóns, pois que as plazas xa son insuficientes. Hai outra cuestión que nos parece tamén profundamente importante, e é o tipo de asistencia ou o tipo de servicio o que van a ter dereito estes rapaces, estas rapazas, porque o anuncio que fai a Xunta de Galicia, o goberno galego, recalca que se vai a tratar dun centro ocupacional e residencial. E quero recordar que o contido literal do acordo parlamentar acadado nesta comisión falaba de garantir a continuidade deste alumnado garantindo unha formación, un período ocupacional e formativo. Insistíamos na necesidade de manter ese carácter formativo e non puramente ocupacional, posto que creemos que as necesidades educativas destes rapaces perviven despois dos 21 anos, é importante non perder de vista esta función formativa e, dende logo, unha interrupción neste tipo de asistencia, que é a prioritaria que veñen recibindo ata ese momento, pois non debe de ser esquecida. Polo tanto, o feito de que se teñan destacado únicamente a variante ocupacional e residencial, dende o noso punto de vista, pon de manifesto, ou podería poñer de manifesto, unha eiva no aspecto formativo que queremos que hai que cuidar especialmente. Unha cuarta cuestión en relación aos profesionais, e precisamente relacionado co punto anterior, os profesionais cos que vai a contar o centro e que tipo de profesionais van a formar parte deste centro ocupacional residencial para garantir precisamente a formación e a intervención socioeducativa necesaria. E, finalmente, unha cuestión en relación cos prazos. É dicir, se fala de que se vai a acondicionar este espacio, pero nos gustaría saber se xa para o vindeiro curso académico vai estar disponible e, de non ser así, en que data van a poder contar as familias de Monforte con este centro fundamental para os seus fillos e as súas fillas. Máis nada, e moitas gracias pola atención. Gracias, señor Vázquez. Turno de resposta para o señor Piñeiro, directora xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade. Moitas gracias, presidente. Bo día a todos, señorías. Bo día, señor Vázquez. A ver, casi que vou facer unha pequena introducción
para clarexar a situación a que se atopan todas as persoas que finalizan o seu proxecto educativo nos ciclos escolares, no sistema educativo, que unha vez finalizado os 21 anos dispoñen en función das súas capacidades, dispoñen de diferentes ata de agora. Xa dispoñían de diferentes camiños polos que formular os seus proxectos vitais. Lóxicamente, nos centros de educación especial conflúen diferentes capacidades, como digo, en diferentes intensidades e de diferentes familias, chamalo de alguna maneira, de discapacidade. No sistema educativo poden confluir unha discapacidade intelectual, unha parálisis cerebral, unha enfermidade mental, un dano cerebral adquirido, unha discapacidade física. Non é habitual que unha discapacidade física motive unha escolarización dun centro específico, pero sí que pode estar asociada a outro tipo de discapacidades. Quero dicir que a comunidade educativa con necesidades educativas é heteroxénea e, polo tanto, o seu desenrolo, o transcurso da súa vida de escolarización alcanza determinados niveis. E, polo tanto, pode suceder que o cumplimento ou dos 16, ou dos 20, ou dos 18, cada un no seu ritmo, algún alumno poda continuar, digamos, no sistema educativo a través de formación profesional adaptada, e, polo tanto, pero en centros ordinarios, é dicir, cada un vai ter unha vida, unha continuidade diferente.